Moi buena. Boa noite, Lisardo. Que tal, hombre? Que pasa, amigo? Como andamos? Séntese aí, páñase cómodo. Ai, que bonita a canción da Tatarabó. Sí, señor. Molou, me. Dá gusto velo. Hoxe ven usted contento, ben radiante. Me cago por un día que ven... Ai, sí. Sí. A primavera. Primavera. Que bonita, ¿Verdad? Sí, a verdad. A primavera, Diría. a sangre altera. Sí, xa decía reparado. É o tempo do amor. Sí. A salida dos capullos. Sí. É buena vida. Primavera. Los puños... Ai, non dar dado un paso que tropezas guiles. Que bonita é a primavera. Ai. A ver, Lisardo, a ver, que lle pasa? Está usted enamorado? Que... Ai. Está enamorado. O meu corazón palpita como unha pataca frita. Ai. Ai, Ai. como estamos? O amor. Vamos a ver. Quen é afortunada, entonces, esta vez? A ver. Porque, digo, generosa non creo que sea, non? Frío, frío. Frío, xa. Generosa non é. Marta Sánchez, non sei, o outro día non lle vin eu feeling con Marta Sánchez o outro día, vin aí... Non me recorde que ainda me doi a cara da hostia que le veía aí detrás. Mi madre querida, tuve que comer po outro lado da boca unha semana No, seguida. xa, menudo lambreirazo lle meteu xa. No. Pero si quen é logo a... Ai, é unha muller Unha muller, cos pés na terra. Vale, sí. Unha beleza do país. É a muller que mellor planta o nabo de todo Galicia. Como co nabo? Que nabo? Sí. Que ti do nabo? Ten as... Bueno. Con alma y fuerza ao luar, as plantas melan gracias ao seu cuidado. Que lle parece? Cuidado. Bueno. Ai, que? Fixo pleiba, non? Fixen pleiba, pero fixen ben. Sí, maravilloso, bueno, non, bueno, bueno. hostia, a voz é clavada. Sí. Bueno, non me diga que se me enamorou usted de nos cachou, sabe? Que lle vou facer? O amor é cego, como a coral tamén. Cego é gilipollas, pero vamos a ver, Lisardo, home, pero ponde vai usted? Ponde vai usted que é moito máis nova, pode lle ser filla, home, polo amor de Cristo. Bueno, pois pa eso veño un doste, para que me poña novo. Claro. Como que poña novo? Novo de que novo? Que novo? Vamos a ver, agora hai operacións para todo, coño, hai xente que pon pelo, Sí, home, pero... outros cambian a cara, Bueno, claro. algúns estiran a piel como se fora un chicle, Xa. entende? Aí, Xa. así, claro. Usted na casa non ten espellos, usted agora non hai que lle... Como que non hai? Non, que non. Como que non hai? Ir Pai Galloso leva 40 anos na televisión e está como ao primeiro día, carallo. Xa. Galloso, claro. Como non hai? Xa, Galloso, claro. Xa. Non? Xa, Galloso, claro. Usted vexo que non sabe o secreto de Galloso. O secreto de Galloso sabrá o elo. Sabrá na casa. O secreto, Usted sabe. O Galloso, o secreto de Galloso, eso está tan ben. Pero é todo genética, non sei se sabe, é genética. Se hai cartos, hai genética, hai... Claro, como vai estar ben cos anos que ten iso, mami, pero é genética. Pero, oye, se é por carto, non se preocupe, véndese unha finca, ou se son pequenas, véndense dúas fincas. Bueno, aí xa empezamos. Cal é o problema? Aí xa empezamos a entender. Se hai cartos, un home con cartos fai o que quere, verdad? Sempre dixeron, meu pueblo. Mira o Helio Mus, eso. Pois nada, vamos a ver, Adiós. Déxeme botar un vistazo, a ver que podemos... Míreme, a ver que dá Vamos feito así con esta... Déxeme ver o perfil bo, a ver. Perfil bo, este Dios mío querido, e este de aquí tampouco me gusta moito, eh? A ver se me vai partir un pouco. Este de aquí, por arriba, mi madre, isto non hai por onde botar arriba. Que? Estou mirando unha cousa, digo, Sí. usted se quere parecer máis novo. Sí. Sabe, o que debíamos facer, poñesme antes, pega. Sí. O que debíamos facer casi é facer así un lifting, sabe? Un lifting así. Sí. Arrancarme as orellas. Que lle parece? Un lifting non sei o que é. Un lifting. Bueno, este fajamo o que me teña que facer. Vale, pero anoto aquí un lifting. Eu o que quero é Se iba que obviando. cando nos cachou se mire pa min diga ese home está como un toro. Está con tú mismo. Sí. Bueno, sí, vamos a ver. Si quere tanto, o lifting non chegue. Chegou o lifting. No, co lifting non, eso, mire, vamos a ver. Se Vete usted que quere vais. impresionala, Sí. hai que facer o que nós lle chamamos un paquete completo. Bueno, mentre non me fa un completo paquete, fa o que queira. No, un paquete completo, Lisardo, un paquete. Sí. A ver, un paquete completo, eso leva consigo implante capilar, sabe? Que pilar.
Pelo, puñemos Ah, pelo, sí, unha Un prótesis. blanqueamiento Prótesis dental, pelona, blanqueamiento dental. Tamén me compre, sí. Metémoslle ácido hialurónico. Ácido hialurónico, métalle ácido hialurónico. Ácido hialurónico leva para sacarlle as sí. arrugas. Ese pa voz, non? Vamoslle meter uns implantes pectorales porque teña usted que estea fuerte, vale? Sí, métalle claro, tamén, aí sí. que se vexa un home. Métame tamén unha cadera, que como a de Galloso. Unha de Galloso. Meteronlle a cadera e baila que nin a virgen. Calle un tipo. punto. Unha cadera. Mételle o mesmo modelo de cadera que Sí, sí. Vou meter tamén unha rodilla que lle vin aí que lle fluxía un pouco a rodilla. Tamén me renxa ás Sí, veces. sí. O mellor de todo. Sí. Voulle meter 1 litro de testosterona para que vai usted despois aí. ¡Ya! Se vai usted mi cabo na leche. Métalle testosterona tamén aí, hostia. É Matemos boa entonces. pa algo, Sí, eso, sí, o testosterona, pues usted envalentonas non? despois. Boa pa... Claro, despois para eso, para eso. Métalle testosterona. Hay 1 litro de testosterona, buena muy bien. vida, ahí vamos. Bueno, pues entonces, Xa veredes, va. hacemos A semana entonces... non me conocedes. Hacemos entonces, metemos eso. Métalle aí de Pa todo. completo entonces. ¿sí? Completo. O premio. Míreme aí o que costa todo. O premio. A ver, Mira, déxeme mirar, pero teño aquí, déxeme a tarifa, vamos a ver. Voulle facer un descuentiño pequeno, vale. Aí está. Nada, mire, nada, quedalle 50.000 euros. Hostia, 50.000 euros, queda usted 50.000 euros, miña nai Jesús bendito, pero non teño leira que valga eso. Coño, pero tamén, vamos a ver. Dios. Son cartas, pero queda usted nuevo, ¿eh? Sale usted como si fuera de taller. Mi madriña, pero 50.000 euros, doctor Bueno, Bellino. vamos a ver. Usted non di que está enamorado. Unha tartana Pois perdido. está enamorado, esa muller valerá eses cartos para fazer usted un pequeniño arreglo, non? Pensando ben, a Nusquiña vale ben Claro, unha leira ou dúas, ou incluso se hai que vender a grande ali a da Pois por hora. eso mesmo verá que lle meter... Hostia, coño, ya señora. Hola, buenas. ¿Qué tal? Hola. Vamos a ver, Hola, que tal? ¿Qué pasa? que pensamos que estamos aquí na feira de Silleda, esta é unha feira de Jando ou algo así, ou estamos aquí a rifar algo que eu perdín o conto, ou que pasou? No, muller, no, estábamos aquí con Lizarda, que Ora, tes a falar de min, que te estaba a escoitar por alá. No, ou sí, bueno, non sei. Digo eu que algo terei que dicir. Ai, non sei, fala a Lizarda, ven. Lizardo, de cantos ferrados era a leira? A leira é grande, a leira cheja limita pola parte de abaixo con Portugal e por arriba coa provincia de La Coruña. Joder, de la finca, bueno. É unha Logo leira... é grande. Sí, é unha estivada... Cuidado, E mira unha cousa. Si hai que acabala a mau, hai... Cuidado. Hai que ir Leva unha uns días, semana e non? media. E logo te semejante leira non tes trator nin ferramenta Tengo pa... ali un trator o que pasa cando sempre, bueno, hasta non teño gasoi. Teño trator, non teño gasoi. Teme unha cousa. Que bonita. Eu, doutor, con toda a confianza, vostede sabe ben o que di, pero eu penso que non hai terra no mundo para arreglar iso, Bueno, home, pero, a ver, podemos facer unha pañinha. Mire, ven por aquí, No. ven por aquí. Metemos Non unha pañinha, creo que mira, unha teña- rodilliña. non creo que Sacámoslle daqui un teña- pouco. Que che parece? Puñamos un poquinho guapo. Falta moito chocolate. Bueno, caralho, Ou xa sobra. estamos. Hostia, me dou agora. Milagros a Lourdes, Nusca, milagros a Mira, Lourdes. vou te dicir unha cousa. Como eres, Manolo? Antonio, Lizardo. Bueno, José, menos mal. Tives un lugar pouco. Ven pa cá, ven pa cá. Dime, bonita. Vente, Ai, mira, vamos a deixar ao doutor aquí soliño. Sí. E vouche poñer un trato. Sí. Si tes 50.000, o que podemos facer é ir a un spa. Un spa. Con noso eu, escoita, en Juanalulú, Que é un spa? donde a a belleza interior sale para fora. Sí. E non fai falta vender a leira. No, pero algo habrá que operalo, meterlle aí unha operación Ah, no, pequena. no, no, deixa. no, no. 10.000 euros ou da operación. E lo que A cae ver, é eu que quero- genética, ti que es genética. A ver, fagolle unha de 15, de 1.000, 5. Mira, eu que quero é marchar con Lizardo, Nusca. vamos, Vámonos vamos. pa Honolulu, Vaya Ao quedando médico. con genética. É moi listo. Honolulu, que é para de... Cuidado con generosa, ¿eh? Aquí, Cuidado con generosa, que sea... aquí, tiren que che levo.